Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información na radio e na televisión municipal de Cerceda e tamén, se queren, en internet, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Hoxe é, lembren, mércores, día 14 do mes de xaneiro de 2026. Imos a falarlles de cine que haberá este sábado, o domingo que haberá teatro infantil, pero tamén do programa Promoción da Saúde que xa comeza mañán xoves. Falaremos de que o Concello de Cerceda impulsa a rehabilitación da antigua Escola Unitaria de Meirama, da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo. Tamén falaremos do programa Vos Días Cole, da Oficina de Rexistro Clave, tamén de doazón de sangue, se pode doar sangue a finais deste mes en Cerceda, e da ITV de Turismo, se estarán 3 días da próxima semana tamén en Cerceda. En canto tempo, para mañán entra unha nova fronte que traerá importantes precipitacións pola mañán e tamén ventos, refachos de ventos fortes. Este próximo sábado, día 17, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, se proxecta a película Máis Cuñados. Esta comedia é a segunda parte de Cuñados, unha aventura, en esta segunda parte, dos cuñados que arranca coa aparición de un cadáver xusto no medio da ponte internacional de Tui. Esta comedia de cine en galego, con protagonistas galegos, pois transcurre, como xa dixemos previamente nestas breves sinopsis, que apareceu un cadáver xusto no medio da ponte internacional de Tui, chega o carnaval e a familia Ribeiro, que é a protagonista da película, se prepara para disfrutar das festas favoritas de todo bo Orensán. Unha divertida película con Touriñán, con Fede, con outros actores importantes do panorama galego, especialmente na comedia, e que será gratuita e se pode ver esta película este próximo sábado que ven, no Auditorio Municipal de Cerceda, a partir das 8 da tarde, recomendada para maiores de 12 anos. Eso sábado, pero o domingo, o día seguinte, para toda a familia, hai teatro infantil. Este próximo domingo, temos un espectáculo infantil. É ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda. A compañía Cultura Activa, Sociedade Cooperativa Galega e Félix Rodríguez coproducen e presentan o espectáculo Máis Sabor, unha proposta cómica para público infantil e familiar de creación propia e dirixida por Abelino González en torno ao mundo da gastronomía e da alimentación saudable. Máis Sabor, a segunda parte, había outra chamada Sabor, mestura música en directo, maxia, humor, moito ritmo e participación do público. Tralo éxito, como xa dixemos, da primeira parte de Sabor, estreada en marzo de 2017, agora Félix Rodríguez e Fran Rey convírtense de novo en dous recoñecidos chefs que nos ofrecen unha comida moi musical para toda a familia. A Food Truck de Máis Sabor chega a Cerceda, un carro de xantar de grandes dimensiones do que xorden infinidade de xogos cómicos, xogos máxicos e unha chea de elementos e trebellos cos que cociñar, música, un menú de degustación con propostas dos 5 continentes que deixará a todo o público con moi bo sabor de boca e ganas de repetir. Este domingo 18 ás 12 do mediodía para todo o público de xeito gratuito no Auditorio Municipal de Cerceda. Mañán xoves comeza o programa Promoción da Saúde que organiza o Concello de Cerceda xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia. O programa chámase Promoción da Saúde e van a ser prácticamente todos os xoves dende este próximo xoves de mañán ata o mes de xuño en actividades teórico-prácticas. Actividades para, en este caso, programa para actividade física, outra parte de alimentación saudable, outra de hixiene do sono e benestar emocional. Como dixemos, se prolongará, comeza este xoves e se prolonga ata xuño.
será no Viveiro de Empresas do Concello de Cerceda, no Acevedo, e o programa comenzará con alimentación saudable. Xa comenzará mañán xoves en sesións teórico-prácticas sobre alimentación saudable, planificador de comidas ou etiquetado nutricional. Mañán xoves, lembren que será mañán xoves cando comence e se prolongará tamén o xoves 29 de xaneiro ás 11 do mediodía no Viveiro de Empresas de Cerceda. Estas primeiras dúas charlas con actividades teórico-prácticas sobre alimentación saudable será a primeira este próximo xoves e o xoves 29 de xaneiro, o seguinte xoves, ás 11 no Viveiro de Empresas de Cerceda. Pero tamén haberá obradoiros prácticos de almorzos saudables. Será os xoves tamén quincenalmente durante os meses de abril e de maio, donde haberá tamén talleres de cociña. O segundo tema será o de benestar emocional. Haberá charlas informativas e sesións prácticas pensadas para cuidador ou para cuidar a mente e as emocións, tamén para un descanso saudable. O programa está pensado para compartir, aprender e sentirse mellor. En este caso, esta segunda parte, adicada ao benestar emocional, serán o xoves 22 de xaneiro, é dicir, xoves da próxima semana, e despois o xoves do 5 de febreiro a o xoves 12 de marzo. Todos os xoves, dende 5 de febreiro ata 12 de marzo, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas. E por último está o de actividade física, con sesión informativa sobre conceptos básicos de actividade física e recomendacións. Aquí xa serán os xoves a partir do 26 de marzo, ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas. Incluye tamén Camiña e Conecta con paseos pola contorna do municipio, os xoves durante os meses de abril e de maio ás 11 da mañá. Se queren ter máis información ou inscribirse xa, é gratuito, poden chamar este teléfono, o 881 98 15 53, ou se queren, poden poñerse en contacto co Concello nas oficinas de servicios sociais. Están na terceira planta da Casa do Concello polas mañáns, ou tamén poden chamar o seu teléfono 981 68 60 68. Máis temas, como xa anunciamos onte, o Concello de Cerceda vai a iniciar o proceso para rehabilitar a antigua Escola Unitaria de Meirama, un edificio histórico que deixou de ter uso educativo, ou igual que outras tamén escolas unitarias que hai espalladas por todo o Concello e que entrarán a formar nesa rede habilitada de, en este caso, de locales sociais que ademais estén, en este caso, rehabilitados para poder ser utilizados con todas as garantías. O obxectivo é devolvelo á vida comunitaria e garantir así a súa conservación. O goberno local aposta por transformarlo nun local social funcional, sostible e adaptado ás necesidades da veciñanza. En este caso, se meterá un novo envolvente térmico, aislar mellor o edificio, renovar os sistemas de climatización e modernización da iluminación. O investimento total ascende a un pouco máis de 90.000 euros. As obras previstas inclúen a renovación completa da cuberta con tella nova, a instalación dun sistema de illamento térmico exterior, a colocación de unha bomba de calor aire-aire e a sustitución da iluminación existente por tecnoloxía LED e a incorporación dun sistema de monitorización que permitirá o control eficiente do consumo enerxético. En este caso, esta obra, como xa dixemos, vai a ser realidade en breve. Máis temas. Falamos da recollida de lixo voluminoso e tamén do punto limpo, que de algún xeito van unidos. O Concello de Cerceda presta un servicio de recollida de residuos voluminosos a aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño ou incluso polas súas características, e para facilitarlle aos veciños, o Concello recolle todos os últimos venres de cada mes punto a punto, donde se avise. En este caso corresponde o venres 30 deste mes, recollida de lixo voluminoso porta a porta. Como utilizar este servicio? Pois o que teñen que facer é previamente chamar o teléfono da empresa concesionaria 981 69
3072 ou o teléfono móvil 616 166 131 tamén por WhatsApp, e aí deben avisar, é dicir, no lugar onde van a depositar o lixo e a cantidade. Así, despois, teñen que depositar ese lixo o día anterior da recollida antes das 7 da mañán. Queda prohibido depositar residuos con máis antelación e que non estén ali na vía ou preto da vía facendo ou molestando ou incluso tamén sendo visualmente desagradable. É imprescindible avisar. Isto é o servicio de recollida de voluminosos porta a porta que ofrece o Concello últimos venres de mes. Este venres 30 deste mes hai esa recollida. E paralelamente o Concello dispón de un punto limpo donde debe ir ese tipo de lixo. Ese punto limpo, que é gratuito, está a disposición dos veciños os martes e os xoves polas mañán de 9 a 2 e os sábados polas mañáns tamén de 9 a 2. Está no Acevedo, no polígono industrial, na zona sur. Aí poden levar tamén eses residuos e depositalos ali. Máis temas, o Concello de Cerceda dispón do servicio Bos Días Cole, que comenzou a funcionar co comenzo do curso, pero tamén xa leva varios anos facéndose. En este ano faise tamén no Colexio Celso Emilio Ferrero da Silva, ademais no Colexio do Cruce. Bos Días Cole é un servicio de conciliación da vida familiar e laboral, que consiste en que nenos e nenas podan ir aos colexios antes do horario lectivo para poder conciliar. En este caso estarían ali atendidos por monitores, incluso almorzar. Os horarios, pois no Colexio O Cruce de Cerceda, o horario é de 7:30 da mañán ata as 9:30. Nese horario, nesa franxa de horario, poderían levar os nenos antes do horario lectivo. Na Silva é de 7:30 a 8:45, que tamén cando comenzan as clases normais. Si queren ter máis información, precios ou utilizalo, están a tempo. Poden chamar por teléfono os servicios sociais, o 981 68 60 68, e pedir cita ou achegarse á terceira planta do Concello. Lembren que, ademais, hai tamén a posibilidade de leválos días soltos, xornadas periódicas, semanas soltas tamén, etc. E tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda, a todos aqueles veciños que o desexen, ali mismo no Concello de Cerceda poden acadar o rexistro clave. Poden acadar ao rexistro clave no Concello de Cerceda esa identificación clave necesaria para relacionarse electrónicamente coas administracións. Poden facelo aquí en Cerceda sin ter que achegarse fora da contorna, fora do Concello. Se realiza de xeito presencial na Casa do Concello. Calquera que o precise ten que achegarse ao Concello e ali un empregado público se encargará de realizar o trámite, identificando a persoa e tamén, en este caso, recollendo o seu número de teléfono móvil onde lle chegará mensaxe SMS de benvida a este sistema. A identificación clave que permitirá identificarse antes a administracións públicas para realizar trámites precisos sin utilizar certificados digitais ou DNI electrónico. E se vostede está pendente de doar sangue, quere ser solidario, quere seguir sendo doante de sangue ou incorporarse de novo ás doazón de sangue tan necesarias para, como decimos sempre, insistimos nelo, tan necesaria para salvar vidas de moitas persoas, pois que sepan que en Cerceda se poderá doar sangue o luns 26. Luns 26, no campo da Feira de Cerceda, se pode doar sangue. Pola tarde, de 4 a 9, estará o autocar blanco doados para todas aquelas persoas que queiran doar sangue. Recordarémosllelo segundo se acheguen tamén as datas. E tamén lle recordamos que a ITV de Turismos está aquí en Cerceda a próxima semana. A empresa Supervisión e Control terá a unidade móvil de revisión da ITV dos Turismos en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Van a estar o luns que ven, o martes e o mércores. Luns, martes e mércores da próxima semana poden pedir cita, se aínda quedan citas libres, pois poden pedir cita no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa página web www.citv.com no apartado de cita previa.
En canto tempo, unha fronte moi activa vai atravesar Galicia durante a mañán de mañán. Iramos pola mañán, polo tanto, teremos ceos cubertos con chuvias localmente fortes na mitade oeste da comunidade. Co paso da fronte entrará aire frío, con chubascos na segunda mitade do día. A cota de neve vai a baixar ata os 900 metros pola noite. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán do suroeste fortes con refachos de moi fortes no litoral, en zonas altas na primeira mitade do día, virando a noroeste moderado pola tarde. Por lo tanto, hai que ter precaución mañán polas chuvias que poden ser localmente fortes na franxa atlántica e refachos de ventos moi fortes nas zonas do litoral e tamén nas zonas altas. Pois con isto rematamos hoxe o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez, na televisión Manuel Eirís, en la redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.